Os coches de todos os tamaños. Seguimos coñecer a uns que se dedican aos máis pequenos. Pois, Pedro. Hola, buenas tardes. Que tal, como vai todo? ¿Qué tal? Ben? Por aquí, tomando una cerveza, mirando a prensa. Bueno, vamos a ver, ti és un aficionado ao escalestri. Sí, salgo toda a vida niso. Como se che deu? Non sei, son o pequeno de 5 irmáns, a un irmán do medio compraron un escalestri con 8 anos, mirei na gaita, teña 5, mirei na casa, empecé que tal, e ao final o único que xogaba ali o escalestri era eu. E desde aquela, sempre xoguei o escalestri, hasta que con 12 ou 13 anos en Vigo mirei unha vez que había unha carreira, e xa me metín de cheo, xa empecé no mundo das carreiras desde rapaz, aí levo toda a vida metido. Hai carreiras de escalestri? Hai campeonato de España, hai campeonato de Europa, hai campeonato en Portugal, hai un campeonato... Mismas carreiras que hai en realidad, hai nas no mundo do slot. O slot é escalestri en inglés, digamos, chámano así. Había un clube en Vigo, hai un clube en Pontevedra, había un clube en Lugo, e aquí só tiñamos un en Vigo. E ao final, como cadrou, acabamos montando un aquí, acabei montando un aquí. Montaches un club de slot? Aquí é este maior, aquí na cafetería este do Castillo. É aquí mesmo? Aquí mesmo, temos aí abaixo montado. Podemos ver a sede? Vamos aló. Vamos a ver. Vamos a la cerveza. Pois aquí tedes a pista. Bueno, isto xa non é o escalestri que este con forma de 8. No, isto non, isto xa é unha cousa un pouco xa máis profesional. Metémolo con alumbrado e todo detallado. Con alumbrado? Sí. Isto que para as carreiras nocturnas? Sí, aquí facemos campeonatos nocturnos. A veces facemos clasificatorias pola tarde, depois a mellor facemos 3 horas de resistencia, desde as 12 da noite hasta as 3 da mañá. Sin luces, apagamos as luces, só quedan as luces dos coches mesas da pista. Te guste o escalestri, ten que gustarche o mundo do motor en xeral? Isto é unha cousa como o método máis barato? No, non sei como dicircho, pero, por exemplo, eu, de 5 irmáns que somos, solo salín eu escalestrista. Pero eu creo que se nace con isto. Porque hai xente de todos os estilos, de todas as maneiras. Cando te volves escalestrista de competición, xa é unha cousa real, é seria. Xa non é un xoguete. Timos as carreiras, a mellor un campeonato, xogas con coche, pois 10 euros un, 10 euros o outro. A mellor un campeonato, un trofeo bo, e a cousa ponse seria, non... Todo o mundo quere gañar. No momento que se ves a xogar na casa, nos calestri da casa, aburreste. Xogas un pouco, xogas cun irmán ou con un sobrinho, con algo, aburreste. Aquí non, aquí ves, preparas o coche, polo a punto, prepáralo para a carreira, para intentar gañar. Hai rivalidade? Hai unha rivalidade tremenda. Carai. De feito, acabamos carreiras ás veces por centímetros. Por centímetros, despois de 10 minutos aquí na pista, gaña un ou perde un por 10 centímetros. Cada canto vos xuntades para xogar? Aquí corremos todos os martes. E despois, unha vez ao mes ou así, un sábado, hai carreiras no campeonato provincial, convalidando con Vigo e máis con Eslor Maior, e facemos un campeonato provincial tamén. Tes aquí do club Eslor Maior? Non exactamente, eu pertenzo ao clube de Vigo, pero por suposto isto non se entende sen colaborar varios clubes. Entón, nos tratamos os socios de Soutomaior como socios cando veñen a Vigo, eles tratanos como socios de aquí. Lóxico, porque o que nos interesa é visitarnos continuamente, facer carreiras de máis persoas, sempre invitando. En Portugal, por exemplo, tratannos estupendamente, non temos queixa algunha, polo que din eles en Cataluña, ademais, que parece que sería algo que terían que tomar notas políticos, non? Cando te moves por aquí, todo o mundo trátate perfectamente, en Asturias tamén reciben ben. A ti por que che gusta esta afección? Pois eu, home, na miña casa sempre houbo escalestri, que despois dun tempo e demais, pois comecei a coleccionar, non? Collía os coches dos meus irmáns, restaurábaos e deixábaos como a novos. Entón, logo, os amigos dos meus irmáns e demais comenzaron a regalarme coches. Eu, de feito, hasta que tive 150 coches non paguei ningún. 150 coches tes na casa? Non, agora teño algúns máis, pero... Cantos? 400. Pero bueno...
Sí, afortunadamente a miña nai ten unha casa grande, entón están nunha vitrina, pero non é nada comparado con Mouriño, que acho que está a piques de chegar. Mouriño ten, creo que 2000 coches, unha cousa así. Tres casas grandes, a lo menos, non? Eu non sei se ten todos os seus fillos apilados nunha habitación, pero dende logo el ten moitos coches. Isto é unha afición cara ou...? Non é moi cara, a verdad que non é moi cara dentro do cara. Home, algo sempre gastas, depende, pero non é alá moi cara. E na casa que te din? Na casa non teño nada de escalestre, teño todo aquí. Porque na casa faixe aburrido, Sí, sabes? pero digo, na casa que te din, no, marcho cos colegas a xogar os caras. Bueno, na casa coa muller, bueno, mira, en este caso aquí está meu fillo, este chaval. Teño metido no mundo este, entonces mira, xa me vale de excusa, non? A nai xa non protesta tanto. Hai diferentes categorías de competición, non? Sí, hai diferentes categorías, todas cun reglamento estipulado, controlado, para que non haxa un coche que sea superior a outro, sabes? Para levar unhas certas reglas de competitividade, non? E dixo que tedes como dous circuitos distintos, non? Sí, temos unha pista de velocidade de 4 carriles para coches de pista, e depois unha de rally interior, revirada, porque nos campeonatos hai como unha realidade, campeonato de rally e campeonato de velocidade. Nos, a verdade, o que tratamos é sempre de que os coches sexan o máis baixiños posible, conseguindo diferentes perfis de rodas. Como ves, este perfiliño é finísimo. Sí. Mentres este todavía é moi gordo porque o coche está de fábrica. Entón, o que hai que facer agora é substituir estes neumáticos por uns o máis finos posible. E canto custa este mando? Este mando anda ao redor dos 100 euros, pero eu conseguino de segunda man por 50. Hai que estar un pouco vivo tamén, como eu creo que como calquera afección, tens que estar atento aos que deixan o hobby e demais. Agora tedes campeonato. Sí, vamos a empezar ahora dentro de pouco un campeonato que facemos todos os martes. Hai carreiras, o primeiro campeonato consiste en 6 carreiras, duramos 3 meses en facelo, 2 meses e pico, pagamos 2 euros cada un, e ao final do campeonato, como por os puntos, como na realidade, o que gaña leva un coche de escalestre, o segundo leva un motor, o terceiro un neumáticos. Así, é do que se trata. Vale, en que consiste un campeonato? Lo mismo que na realidad. Son 6 grandes premios. O que gaña 25 puntos, o segundo 20, o terceiro 16, e así sucesivamente. Súmanse os campeonatos, e ao final de un campeonato, que falai neste caso a mellor de 6 probas, é un campeonato pequeno que facemos neste aquí, non? Pois, moita sorte. Bueno, igualmente, pasade por aquí cando que irades, e se tes un coche na casa, traeno, que desbotas aquí nas partidas. Vale. Vale, graciñas.